Porque con 4 números só, cunha saída incidental e sen periodicidade previsível, Vieiros segue a ser unha cabeceira que nos honra. Porque cada número representaba un acontecemento, unha fenda na longa noite da dictadura, porque o seu primeiro signo de resistencia é a lingua, porque restituíu as conexións do exilio e do interior cos devanceiros e cos grupos máis novos, por exemplo, o grupo Reis Pinto. Conexións, singularidade na forma, toma de posición. No primeiro número publica un texto de Castelao do ano 1944, ese texto que aínda hoxe repetimos. A nosa terra é nosa, de quen máis podía ser, dos que aldraxan, dos que lle negan a fala e o pensamento, ou aínda dende Vigo, Carta Fucubuxián de Celso Emilio Ferreiro, en todos os números tamén achegas de Ramón Otero Pedrallo e de outras moitas sinaturas nos 4 números sobre ciencia, sobre coñecemento aplicado, sobre pensamento. Florencio Delgado Gurriarán foi o poeta de Vieiros, con entregas en cada un dos 4 números, pero alén diso formou parte dese núcleo de creadores e organizadores e con Carlos Velo e Lois Soto codirixiu os números 1 e 2. Pertence ao grupo do exilio de México que se agrupaba arredor do Patroado da Cultura Galega, unha institución na que sobrancea a intervención a través da comunicación. O cinema, a radio, a Hora de Galiza, a revista Saudade, que no seu propio nome terma do desexo de regreso, e a seguido Vieiros da cultura e da aición galega. Fixémonos neste termo, aición, como van a intervir coa acción, a traveso das conexións de toda a diáspora con Galiza e o mundo lusófono, a traveso da singularidade da forma, como elemento de distinción e de autoestima. Velaí colabouras gráficas dende Castelao e Maside até Quesada ou Raimundo Patiño. Para nós, Vieiros continúa a ser esa revista que se declara ecléctica a partir de un principio, a defensa da autodeterminación para Galiza. Florencio Delgado Gurriarán, no número 4, publica un poema manifesto, A Galiza asolagada. A mitade asolagada, a mitade con piñeiros, na Galiza da arestora xa non caben os galegos.